Conta a lenda que nas illas dos Farallóns, en San Cibrao, moraba unha ninfa metade muller, metade peixe. Chamábase... ¡Arxaina! Entre as xentes do lugar oíase de todo sobre os seus encantos. Uns dicían que protexía os mariñeiros, outros que era culpable dos seus naufraxios. Que si as mulleres na querían porque chamaba os homes para leválos con ela, que si era boa que avisaba para cando que non saliran ao mar. Un día deciden capturala e xulgala para resolver o conflicto. Os veciños desta vila da Costa de Lugo levan cada ano a escena a historia desta meiga da que falaban os vellos do lugar e que converteron en festa hoxe declarada de interese turístico galego. Nace no ano 85 a raíz de uns cartos que sobraron da festa do Carme, que é a festa da patrona en San Ciprián, e sobraron uns cartos e empezaron a, como a lenda xa estaba e xa existía entre a xente máis maior, decidiron facer a celebrala. Desde entón, visitantes de todas partes e veciños da Bisbarra viven cada agosto esta cita singular que se celebra durante todo o día e que culmina a noite na que se baixa ao Arenal para presenciar os fogos artificiais e a representación do rapto da serea. Desde por la mañana ya venimos a poner las mesas, los bancos, tal, traemos la comida, comemos en la playa. Y luego venimos a colocar lo del juicio y tal, que representamos lo que es el teatro de la Mar Arxaina. Es diferente. Sí, está muy bien. Se junta mucha gente, está muy bien. Lo más importante es pasarlo con todo el mundo. O seu éxito debese en boa parte a implicación de todos os veciños, que ataviados coas vestimentas típicas de mariñeiros, camisa branca e pano, saia elas, pantalón eles, manteñen en vilo os asistentes sobre o veredicto final. Sei que vai aparecer unha bruxa por aí, non sei se é boa, se é mala, dicen que hai que queimala, non sei se é verdad ou non, pero bueno, eu teño un mechero aquí, por si acaso. Eu creo que é buena, así tanto como a fiesta. Que boa, que boa. Pois porque sí, non fixo nada malo a muller, pobre. Aínda que moitos quixeran vela arder. ¡Bruja, que la queme! Un ano máis a Mar Arxaina saiu indultada. ¡Viva Mar Arxaina! É a festa máis importante de todo o pueblo, sempre. Espectacular, moi bien, un ambiente espectacular, me encanta, e volvería 5 ou 6 veces ou toda a mi vida. Vimos todos os anos porque encanta o ambiente. Hai batucadas, hai charangas, está genial, a verdade. Encántanos ver como se vive a festa aquí, é moi local. E antes de devolvela ao mar, todos volveron a bailar ao redor dela e beber queimada. Mar Arxaina! Mar Arxaina! Ata altas horas da madrugada.